músicas de Salitre. Un semidisparafido que nos empregamos para dar soporte a llegar de alguma maneira aos nosos traballos conxuntos. E hoxe estamos aquí para presentar a quinta referencia deste selo, que é a Rolos de Salitre. Pois teñen posibilidade de chegarse á música cantada no seu propio idioma, é dicir, no galego. Para levarlo a cabo pensamos nunha serie de amigos, de amigas, de convidados. Na parte instrumental non foron demasiados, porque sí que quisemos manter pues, un pouco a sinxeleza na instrumentación. Entón, bueno, pues, botamos man do noso compañeiro Kim Fariña, que tocou a niquel arpa nun dos temas, tamén de Pedro Lamas e de Suso Iglesias, que nos acompañaron co seu saxo e o seu acordeón. Os cantos foi na parte vocal. Botamos man de 9 persoas, 9 cantantes, quizáis non os máis coñecidos do país. De feito, algúns deles pois, era a primeira vez que participaban nun traballo discográfico. Como ben decía Guille, eu creo que a xénese do traballo seguramente parte nas aldeas, basicamente nas aldeas do país.
que haxa unha equidistancia absoluta entre o número de mulleres e o número de homes que arrolan os cativos, as cativas. Desas mulleres maiores nacen estas nanas que de algún xeito foron atesorando e guardando na súa memoria pues, todo ese patrimonio. Non fixemos máis que collelas e intentar pulilas un poquinho, darles tamén obviamente unha perspectiva un poquinho máis contemporánea, pero ali nacen nas aldeas. O meu neno está no berce, o meu neno de cristal, as súas mágoas son de prata, as meixeras de coral. O meu neno está no berce, eu non canso de o arrolar. Os seus ollos son de ouro, calará ou non calará. Ron, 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 durme meu neniño. Ron, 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 durme meu amor. Ron, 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 durme meu neniño. Ron, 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 durme meu amor. O meu neno está no berce, os seus olhos vai pechar. Canta o goucho, cai a noite, o meu neno dorme xa. O meu neno está no berce, eu non deixo de o vixiar. Voa nas asas arboleiras, soñarás. Temos dous formatos, esa é unha edición especial que leva un badeiro con unha pequena lenda que pon precisamente a rollos de salitre e unha postal, e hai outro formato que é simplemente o formato do disco. Punteiros de azúcar para que durma, lebres de papel, prata veñen do monte, un polainas de neve por verse dorme. Cen soldados de chumbo, de catro en
acollida do traballo foi excepcional, así que moitísimas gracias a todos.